Para esta entrevista conto con dos integrantes do grupo musical Teima, no que vamos a falar sobre todo temas de música, vamos a falar un pouco do seu grupo, de como está o panorama musical actualmente de heavy e de rock, xa sea na Costa da Morte ou a nivel general. E bueno, para non enrollarme máis, teño o gusto de presentar a Mateo Pichel, guitarra e voz, e Xaquín Lema, guitarra e voz. Que tal, como estamos? Bueno, por aquí, invitarnos aquí ao cuaderno de bitácora e vamos contar un conto, a ver como vai o rollo. Bueno, se vos parece, vamos a ver un cachiño do que ven sendo o vosso traballo que está en YouTube. Por agora tedes dúas cancións subidas, despois vamos a falar se xa hai máis cancións, como va a ser o tema, pero vamos a ver de como é o tema. Dentro o vídeo. Despois de ver o vídeo musical, vamos a ir, se vos parece, un pouco por partes. Definideme un pouco de que é este proxecto grupal que tedes de Teima. Bueno, Teima, basicamente, somos 4 colegas que nos reunimos para tocar e, nada, basicamente, eso, conocémonos case toda a vida e xuntámonos para tocar metal, sin máis. Porque, bueno, era algo que levábamos tempo sin facer. Mateo viña dun grupo de folk, Pablo máis dun de punk, Fabio levaba hostias sin tocar, entonces pues metémonos aí, que era o que máis nos chamaba. Encontramos o término intermedio no metal. Non é o, bueno, como estades dicindo, non é o primer grupo que montades, pero si é o primer grupo que montades entre vós xuntos, non? Canto tempo levades? Falademe un pouco do que ven sendo a vosa carreira musical. Pero a nivel individual ou como A nivel individual e despois falamos un pouco de grupo. Empezo eu, se queres. Eu empecé cando tiña 10 anos ou así, empecé en clases de pandeireta, primeiro, despois eu dixen, igual me tiran máis as cordas. Dous a casualidade que ali en Vimianzo, pois empezaba a dar as clases de guitarra, un primo meu, que se chama Martín, dous a casualidade, pois todos, digamos que os astros se alinearon e puden apuntarme, non tiña guitarra, así que me deixaba el. E pouco a pouco fonlle dando, empecé coa guitarra clásica, despois paseime máis a eléctrica, acústica, e os meus gustos tamén se iban perfeccionando, non? Desde que teño 10 anos. E nada, despois toquei o meu primeiro grupo un poquinho máis serio, eu toquei a percusión nunha banda de jaitas tamén, nas Trubisquiñas. E despois toquei o meu primeiro grupo coa guitarra, que sería os Druidas da Rola, que tocábamos un rollo máis folky, máis Irish, un poquinho das nacións celtas, tirando polo vídeo, non? Claro. E nada, despois xa no 2018 así, foi cando empezamos con este proxecto, que empezou o Pablo e Xaquín, e contactaronme, e despois Fabio, o baixista, pois viría despois. Pero bueno, vos se queres falar un pouco tamén, xa tocaba. Bueno, sí que non mencionei, que se me olvidou de mencionar, pois sodes 4 integrantes do grupo, os outros 2 integrantes, como se chaman? Batería... A batería é Pablo Albite e o baixo é Fabio Mouzo. Vale, contame un pouco como foi a túa experiencia musical. Pois eu fui un neno de Guitar Hero, tío. Eu con 12 13 anos compraron o Guitar Hero 2 e dixen, pero isto ten que ser a puta hostia, tío. Antes deso nada? No, meu pai enseñárame, fóramos ver o Rolling en Barcelona, que a miña irmá vivía ali, e unha destas meu pai gostabanlle moito, fomos ver, e aí empezou un pouco o rollo, non? Despois eso, xa pedín o Guitar Hero, cando me compraron xa foi como en plan, pues aquí a fuego. Despois xa pego a guitarra. Hostia. E sí, empecé indo a clases a Carballo, que en Vimianzo de guitarra eléctrica, que era o que me chamaba a mí non había. Entonces íbamos a Carballo, miña nai me deseu, levábame 40 minutos cada viaxe. Xa che dixo, xa era pasión. Hora e media solo por ir e hora e media de clase, o sea, era tanto viaxe como a clase en sí. Xa tiñas que aprender solo por vergonza. Sí, tío, pois ainda bueno.
E nada, aí con 15, 16 anos empezamos a xuntar Pablo, que agora, bueno, somos que estamos agora no grupo tamén. E nada, tuvemos aí un grupo tamén con Fabio tocaba a guitarra daquela, éramos os Troitamundos, despois como que quixemos dar unha volta, estaban tamén outro colega que se chama José e outro que se chama Pablo tamén. Quixemos dar unha volta, montamos Urco, empezamos a compoñer os nosos temas e tal, pero bueno, polo que fora a cousa non foi adiante. E Pablo Masoi metémonos en Bastardos de Rivera, que era un grupo de punk que ainda tocamos, e Halpunk, como chamamos nós. Halpunk. E nada, así co tempo dixemos, hai que retomar isto do metal, tal, e Pablo Masoi pues, falamos con Mateo, e máis adiante volvimos falar con Fabio, para que pasara da guitarra po baixo, que xa levaba ele un tempo co baixo tamén. E nada, aí estamos, desde 2018 ou así. Mas que o tema de Fabio que ao principio el quería ser baixista tamén. Sí, cumplimos o soño. Foi un rollo aquel. Entre todo o mundo xa quería ser baixista, despois comió pa guitarra, e o baixista foi outro, bueno. E gracias a vos pude cumplir o seu gran soño de... Fabio, desde aquí... Vale, vamos a falar entonces un pouco, tedes dous temas, eu escoitei únicamente dous temas, creo que hai máis temas, despois vamos a falar se hai máis temas ou no forno, pero vamos a falar un pouco dos dous temas, do primer tema que sacastedes, a edición de vídeo fantástica, máis ou menos parecida a edición de vídeo que suelo ter eu. Faladme un pouco, primeiro, da produción do tema. Mi má. Bueno, a ver, empezou eu. Nada, o tema, pois, que ano foi? No 2019, cando fomos ao estudio gravar? 2019, sí. Sí. Pois no 2019 fomos ali ao Carballiño, ao Mafia Studios, que é un estudio que estaba tamén orientado un pouco ao metal e tal, que nós xa tiñamos escuitado algún traballo, e decidimos gravar os nosos primeiros singles, non para enseñar, non tiñamos máis pasta tampouco, e un deles foi Lume Espiñas. Tuvámoslo grabado desde 2019, estuvamos esperando o momento idóneo para poder facerlle un videoclip e presentarlo un pouco en condicións, como isto é teima, tal. E despois, bueno, un tempo despois, xa foi cando empezamos co proxecto do videoclip, do cal falaremos, supoño tamén. Pero claro, que nos colleu a cuarentena de por medio. Claro, é que foi o rollo todo, tío. Bueno, aí no tema en Mafia Studios gravamos dous singles. Un é este primeiro, o Lume Espiñas, e temos outro que vamos presentar, se todo vai ben, pois, uns meses, con videoclip tamén, e a ver que tal. Pasa que, claro, polo medio nos gravamos e xusto cando íbamos a poñer xusto, además foi o rollo que nos chegaron os temas a finales de febreiro ou así e xa nos íbamos a poñer co videoclip primeiro, xa veio a cuarentena e xa se jodiu todo, non? Houve que facer malabares no medio da cuarentena cando se podía quedar para gravar un cachiño, despois outro, ir ao medio do monte para evitar a policía. Que va. Corte. Sempre legal, sempre legal. No, pero por eso tamén quería decir por da cuarentena que por eso sacamos o acústico ese tamén. Claro. Estábamos aí co gusanillo. É verdade, sí, aprender, que nada, que realmente é un tema que temos un eléctrico que tocamos normalmente nos concertos, pero como todo o mundo estaba facendo un pouco, como estábamos parados, os grupos e demás, pois fixemos unha versión acústica casera. E de sacar tamén unha versión, polo menos para internet, un videoclip sin ser en acústico, de aprender. En principio, por agora vamos sacar dous, e non é aprender o siguiente. Vale. Como se chama o novo tema, podes dicir? Non se pode? É que se dite xa é cantazo campal, porque... Vale. A ver, que tocamos en directo tamén. Sí, en directo tamén a tocamos. Sí. É que é un tema tradicional. Sí, é un tema tradicional versionado. Tamén, como dixíamos que viñamos un poquinho do folk e tal. Pa cando sale? Eso ainda non hai, non empezamos a gravar ainda o clip. O temos, evidentemente. Pero este ano vai estar? Se todo vai ben, si. Bueno, entonces vamos a estar atentos este ano para ver, fajan apuestas nos comentarios a ver como se chama o tema. Vamos a falar dunha das cousas que bueno, son moitas veces a esencia do grupo, que son as letras. É unha das dúas cancións que sacastedes, por exemplo, a de Lume Espiñas, ten unha letra que se ve moi claramente a que está desenfocados, non? Unha protesta contra os lumes que afectan os bosques gallejos, pues, desgraciadamente todos os anos. En aprender, si ben tamén se entende ben a letra, non se ve facilmente a quen está dirigido. Vai dirigido a algo en general, vai dirigido a un
enfréntate contra os que che queren pisar ou hai un tema en concreto? Nada, isto que... Bueno, é que tamén decir que aquí cantamos os dous, o que pasa é que cadrou que estes primeiros temas, pois canta o seu, pero despois salirá Mateo cantando tamén. Imos un pouco facendo nos coros, nos temas que un canta e tal, imos facendo aí os rollos. E aprender poesía é un pouco máis general, fala un pouco do que sea, de calquera cousa que te estea oprimindo a ti como persona ou en general como colectivo, o que sea, non? A levantarte e a responder un pouco cando che veñen arriba. E a temática das vosas letras vai ser sempre dese estilo, rollo protesta? Tedes unha temática xa pensada ou ides a según como vos veña o tema? De feito, non, o sea, cadrou estes dous temas que temos que tal, pero despois temos outros temas que por agora ainda tocamos solo en directo, non temos grabado ni nada, pero que falan dunha temática máis intimista, ou mellor do sufrimento personal, de estar pasando un mal trago, ou non sempre é unha canción protesta. Creemos que a canción protesta tamén é importante, non? De alguma forma, para dar un mensaje. Pero tamén hai outros temas pois un pouco máis emo, non? Porque emocional. Es unha mierda. Vale. No, pero sí, temos un poquinho de... É un pouco como o estilo musical tamén, non nos casamos cunha cousa e Claro. Eso é o que iba a preguntar agora, cal é o vosso estilo musical? Porque en isto sempre é un follón. Eu, ao principio do tema Lume de Espiñas, a batería sona aí un pouco punky, agora quen este escuitando isto vai dicir sabes, sodes heavy, sodes trash, de que sodes? Somos personas. Tenemos sentimientos. No, é un pouco esbardallada. Sí, depende do tema, o sea, estamos ainda experimentando un pouco, mellor, Sí. sabes? Temos temas que están máis cerca do punk, temos temas que están máis cerca do metal, a mellor un thrash máis mítico, non? Máis tradicional, outros temas máis cerca do stoner ou de algo máis doom, non? Máis sludge, Máis incluso. pesado e máis tal. Imos experimentando un pouco tamén. Sí, sí. Incluso algún tema máis vinculado a outras correntes do punk, un pouco tamén vemos do crust nalgúns temas. Non sei, o que nos mola, pois ímolo poñendo e chegamos a términos intermedios. Joder, e agora que facemos acústicos, isto xa E é... agora vamos. Celtia, un saludo. É o que vos iba a preguntar, de que ahora mismo, bueno, sodes da rama, vámoslo deixar aí heavy, pero é o que pretendedes, xa ides quedar aí, ou si de repente sacades un tema máis punky, vamos, que podedes variar, ou si que ides a estar centrados en este caso, porque ti antes mencionastes que ainda seguides tocando con un grupo punk, non sei se entendo que vas a deixar tocar punk con ese grupo e con este grupo tocar máis heavy, ou si isto é un proxecto diferente no que vos dá igual. En principio é diferente, non? Sí, sí, O sea, hai quero unha decir, diferencia, claro. pode ser que haxa temas máis punk ou tal, pero bueno, é bastante distinto do rollo de Bastardos, eu creo. En plan, sí. Sí, eu creo que se pode diferenciar ben os géneros. De feito, un dos nosos temas, que é o de... Como se chama? Quen quere ser? Pois era unha canción que se descartou dos Bastardos. Por ser Sí, demasiado foi o metalera. primeiro tema, non sei, eu acordome que mandei como unha maqueta e nadie respondiu. Digo, bueno, pues como os follen. Depois se triunfaba a vir a protestar, vai a vir, este tema foi o Que principio. eu quero Ah, que va. pero non saliu. No, ainda non. Non lles entraba. Só os tocamos. De feito, o Lume de Espiñas e máis ese outro tema foron os dous primeiros cancións que tuvo Que que saliron, sí. Sí. Incluso antes de eu chegar ao club. En que grupos vos inspirades? E non estou preguntando que grupos vos gustan, sabes? Porque, por exemplo, vos pode gustar un Red Hot Chili Peppers, un Rage Against the Machine, pero non sonades a eso. Claro. Pero en que grupos a hora de ir a tocar decides, mira, esto vamos a ir tirando por aquí? Dale, empece ti. Ou sodes completamente puros? No, pero... Chega unha pregunta difícil, bebemos os dous agua. No, a ver, tampouco moita idea. Tampouco intentamos copiar moito a xente. Pode ser que salan cousas parecidas, non? Que o mellor haxa algún tema con algunha influencia, imagínate, pois de Machina, ou de Tenue, ou de Now, sabes? Según vaya salindo un pouco, non? Nós tampouco intentamos copiar a ninguén, non? Pero tedes máis tema músicos de aquí, cercanos, gallegos, ou... Bueno, eso é unha boa pregunta, o sea, nós de base, igual o que queríamos facer era un pouco metal en galego, no? Que era un pouco a insignia. Si é certo que aquí en Galicia sempre houve unha esfera, igual unha máis underground, outra máis conocida, outros que saíron máis adiante e tal, como pode ser Now, Machina, etc., que son grupos pues, que escuitamos e que nos molaban. A mí, por exemplo, Machina parece un grupazo do mellor que hai en Galicia, sin lugar a dudas. Inevitablemente, a veces pues, tes algún, que sei, faz algún riff que che sona a eso, ou
incluso porque o tes interiorizado, non? Ao final. Eso fano todos, Sí, quero sí, dicir, sí, sí, hai sí. moita cousa xa inventada, é imposible ser Sí, sí, completamente sí, sí, pura, sí, e non Claro, ten nada non ten nada de malo. nada de malo. Por suposto. Antes falastedes que levades, bueno, ti creo que falabas dos 10 anos, e ti desde que che compraron o Guitar Hero, que xa hai unha pila de tempo. E eu acórdome de feito de que a ti che vin tocando, creo que fora en Quintáns, a primeira vez que che vin, xa verá desto 15 anos Sí. ou máis tranquilamente, Bueno. que erades teloneros de Ruxe Ruxe. Aí andaba. Desde antes que levades tocando, subíndovos ao palcos e hasta ahora, sin ter en conta estes dous últimos anos de Covid porque non contan, como vedes a evolución do estilo musical que vos tocades, do rock, a nivel de poder tocar en conciertos? É máis fácil agora? Hai máis demanda? Hai menos? A ver, complicado porque ahora mismo hai moi pouca cousa, sabes? O sea, xa os 2 anos perdidos do Covid e tal, eso xa pa basura, pero mismamente como nós éramos un grupo que estaba crecendo nese momento, tiñamos un conci cerrado na mala testa, pero que veu o Covid e arrompeu con todo. E nós como tamén éramos un grupo nacente de alguma forma, pois ahora mismo igual non temos a visibilidade ou digamos non estamos no punto para que nos chamen, ou porque tamén os conciertos que estaba vendo non son máis do rollo do metal, sabes, son cousas máis tranquiliñas, generalmente para ver sentado, non? Sí. Entonces é unha escena un pouco complicada ahora mismo. Bueno, sí. Está claro. É que tampouco é eso, son estilos que, claro, non podes ir tocar a un auditorio, sabes, non é... Ti ves grupos, o que sei, por decir algo, que son os que están petando ahora, tan xogueiras, por exemplo, a banda da Loba. Esta xente pode ir facer unha gira de auditorios, por exemplo, e máis ou menos encaixa co estilo, home, mellor de pés, pero vai encaixando. Pero ir facer metal a un auditorio como unha cousa super antinatural, non? Por exemplo. Sí, sí. E locales tampouco hai moitos. En Vimianzo, locales que van en grupos de rock, non hai. Está o Selme que leva grupos de versións dos 80 e dos 90. De vez en cando ainda fomos tocar. Sí, joder, pero xa é porque nós pedimos e tal, pero non porque haxa un espacio para eso, non? Sí. Esperades que despois de que termine isto que se poda ir a máis conciertos e non haixa tantas restriccións, haixa un boom, tú quedes en máis, ou esperades que a cousa siga aí? Pois ojalá, non? Xa te digo, home, nos faremos por movernos. O renacimiento del metal gallego. Non, é que a idea tamén era esa, non? En plan, sacar 2 temas e movelos por aí, tocar as salas o que podamos, ainda que sea pagando alquiler ou que sea. Ter un pouco a nosa carta de presentación, estos somos Teima, temos estes 2 singles, estamos currando a ver se nun futuro podemos sacar un disco, un EP ou algo máis tal, pero por ahora é iso, temos que ir tirando un pouco de internet, non? Bueno, falademe un pouco de como vedes o panorama, porque estamos a 2021 e ocurresevos montar un grupo de heavy. Como está o panorama? Porque desde fora unha persona como a min ve que é bastante complicado crecer con un grupo heavy. Eu creo que é complicado. Obviamente a época, digamos, fuerte do metal en canto a que fora un fenómeno de masas, obviamente xa non é, non? O sea, o fenómeno de masas claro que é, non? En plan, hai festivales que o petan, aquí temos o Reso, por exemplo. Pero bueno, igual sí que non é a época máis fuerte del, non? Agora a mellor é a época do trap ou de, non sei, outros estilos máis así, non? Pero bueno, eu que sei, isto tamén vai de disfrutalo, non? Entonces... Sí, mas o tema, eu non teño claro que o metal ou o rock estén mortos, que é o que falamos, sino que se transformou, tomou outras vías, igual agora volve un pouco tamén ao underground que antes tiña ao principio, non? Como que chegou a punto e agora volvió a baixar. Sigue habendo un público que consume metal, como dixe aquí, como o tema do Reso e tal, que é moita xente, pero igual non é o tema de que Metallica nos anos 80 ou 90 iba a Rusia e había 2 millóns de persoas vendo, sabes? Eso agora mesmo non pasa, pero tamén ten o seu encanto, non? O rollo do underground, ao final, non? Ten como un vínculo máis cercano tamén coa xente que te escuita, podes facer ti as cousas igual tamén máis desde a casa, máis homemade, non? De alguma forma. Isto falaba unha vez con un compañeiro que ele decía, claro, que ao final o metal vai acabar como o jazz, como o blues, non? Son estilos que mellor tuveron o seu momento de auge potente, pero bueno, que siguen vivos, non? E siguen salindo xente que toca blues de puta madre que siguen chendo, non? Pero bueno, non vai ser mellor ese rollo de que o estilo en si cope o mercado. Claro, mas tamén agora xa non hai tanto metal como se te digo heavy metal clásico, que sei, Manowar ou
Warcry, sabes? Esta peña, ahora, pues igual, ti vas teo resto, o que máis escuitas son deathcore, metalcore, movidas que igual tampouco son... Non digo que o Manowar ou esta peña sean fáciles de escuitar, pero igual sí máis complicadas de escuitar, no? O tema de guturales constantes, de ritmos moi frenéticos. Entonces, bueno, tamén ten... E estás volvendo moi técnico metal tamén. Sí, moi máquina todo. Sí, moi... A que te refieres, bueno, a que te refieres como moi técnico? Porque o metal en si xa é moi técnico, non? Sí, home, pues sí, igual sí, o mellor o que pasou foi que a nivel general todos os estilos se volveron un pouco máis técnicos, non? Pero ti ves os grupos da hora que tocan metal, son todo peña que vai como a unha velocidade bestial e con ritmos en plan compases super complicados e movidas así, que o mellor te escuitabas a Metallica, obviamente Metallica van rápido, non? Sí, sí. Pero escuitas a Architects a día 2, por exemplo, mi madre, donde Metallica metía 3 notas, eles meten 15 ou 16, sabes? Non sei Sí. Que se está volvendo moi purista. Virtuosismo un pouco. Sí, e incluso antes igual era máis o rollo de las escalas rápidas para arriba abajo, pero ahora é a man dereita, non? Son os ritmos de tutun, como oyente esta movida toda, non? Pero sí, vai cambiando. Vai cambiando, o sonido cambia tamén agora coa incorporación dos ordenadores, tipo, desde a túa casa podes montar un pouco un estudio sin necesidade de ter un ampli, non? Tipo unha guitarra, enchufe o ordenador e podes sacar un sonido da hostia, como se tuveras un ampli tochísimo e uns sonidos super digitales da hostia con efectos que queiras e tal, non? Entonces... A nivel Costa da Morte, vos conocedes, porque, bueno, estades metidos no mundillo, conocedes a máis grupos así do mesmo estilo, ou vos relacionades con... Existe unha fauna na que vos podades desenvolver entre todos vos? Bueno, a ver, a nivel vimianso, ahora mismo están os Bastardos de Rivera e nós, que parte deles son os mesmos integrantes. Cinco personas montan en 5 grupos, aquí está cheo. Si houve unha historia de vimianso e tal, de outros grupos e tal, que igual despois falamos, pero ahora mismo se a bote pronto que se me ocurre son Lóstrejo, que son dai de Ponteceso, que non fan un rollo tampouco que sea metal, é como un punk experimental. Sí, eles fan un rollo punkarra e tal, así que non é tampouco clásico, non é escorbuto. Pero es que a formación que teñen é baixista, cantante, batería. Sí, está moi curioso. Estaban grabando aí atrás. Pero bueno, se te vas máis cara a zona de Muros en sí, por exemplo, xa está potente de grupos. Muros ten moita fama. Sí, está. Pero está o debate de Muros e Costa da Morte. Sí, se hasta Fisterra, xente de Carnota, todo por aí, xa barremos tamén. Integramos. Hoxe van para sí. Pero ali por Carnota estábamos Almanimal, estábamos Evil Bastard, despois en Muros, pouco sei, Terbutalina, Archivo Asunto, Lisdexia, de Leiva, un grupazo, e Rapans. Ali sí, pero digamos que desde Fisterra hasta Malpica, o mellor, ou así, estamos nós e os Lóstrejo e pouco máis. Sí, bueno, estaban que os de Lóstrejo tamén viñan de outros grupos tamén, que era Costra da Morte, que tamén Costra da Morte, que falamos da Costra da Morte. O cantante viña de Costra da Morte e os outros dos Notan Lixiles. Que xa anduveron por aí a voltas tamén. Quero ahora poñer dous temas, así que estamos falando un pouco do panorama musical do rock, e bueno, vou a seguir este orden porque vou a deixar o tema fuerte po final, hai dous. O primeiro é, que vos pareciu, falando un pouco desto de se o rock está morto ou non, xa o falei tamén noutra entrevista con Juanma, Eurovisión, o Festival de Eurovisión, ganou nun grupo rock, glam, que se chama Maneskin, e además estamos falando dun festival que é totalmente fora de lugar de... Bueno, tuvo grupos como Lordi, etc. Sempre que van parece que puntúa, non? Algo rascan, sí. Pero o que ven sendo é que normalmente a xente que ve Eurovisión non suele ser xente que consuma heavy, etc. Sin embargo, este grupo Maneskin creo que estaba perdendo na tabla e finalmente conseguiu ganar polo voto do público. Isto é, que a xente dixo, nós queremos isto, queremos rock, por así decirlo, non? Que vos parece isto? Que vos parece que o grupo Maneskin que está salindo? Que se me decir antes, olvideime de feito. A mí parece moi curioso, a mí recórdame un pouco, non sei, tío, é como cando salían mellor os Guns N' Roses ou algo así, non? Un grupo como que xa se sale do panorama do rock en sí ou tal, e xa como que chejas máis. Las viejas estrellas del rock, tío. Sí, tío, é un pouco... Levan ese rollo, sí. Sí, é un remember un pouco, parece, non? A miña sensación é desa, non? De recordar un pouco os grupos míticos, pero bueno, cun punto igual así comercial moi... que entra moito polo ollo, non? Mais o mítico cantante de rock así como vestido con maquillaje, sabes, claro. Que non é nada novo, non é nada novo, pero mellor ahora se identifica coa sociedade de outra forma, non? Sí, o
nacemento tamén un pouco, non? Que como falábamos antes de que chega Ese, todo ese. volve, non? Os círculos ao final. Pero sí, en Manes que é un grupo que mola bastante, son uns chavaliños super novos dali de Italia que tocan cojonudo e está guai que ganaran, tío, darle visibilidade ao... Además, son rapaces, parece máis vellos. Sí, son rapaces. 20 20 pico anos, por aí. 20 e poucos, tío, No, non sei que- se chegan... Bueno, máis que nada que a xente, o rock está morto, pero bueno, a xente sigue estando aí. Ahora ocurríseme, por exemplo, tamén Greta Van Fleet. Sí. Alias Alias Led Zeppelin. que falando de Axl Rose, que o cantante falaba de que cando chegou a primeira vez que viu a Axl Rose lle dixo que era unha puta mierda que se sacara sendo un pouco típico. Que opinades, por exemplo, de Greta Van Fleet? Pois é outro círculo que se cerra, non? Estes son todos círculos que tal. En daqueles, cando lle preguntan, din que no, que Led Zeppelin sí, que lles gusta, pero que non é lo que máis tal, non se cállate, sabes? Pero que opino? Pois é un grupo que igual últimamente non os escuito demasiado, pero acórdame cando os descubrín que os escuitei e que flipaba, que eran chavaliños novos que daban o calle no escenario que non tiña sentido, que tiñan ese porte de estrella del rock, sabes, de carismático, como Maneskin, non? En algún aspecto. Que hoxe en día, pois igual os grupos son máis un bloque de personas que tocan, ou polo menos no noso género, non? Non é tanto unha persona que se resalta para facer un show, un showman ou algo así. Pero sí, vamos, son... Sí, é curioso porque o petaron un pouco parecéndose a Led Zeppelin, un pouco, non? Un pouco, eso... Un pouco, non, parecéndose un huevo. Teño o mesmo produtor. Esa era unha cousa que quería comentar, que tamén o falaba na entrevista con Juanma, porque ele é jefe de seguridade, vai un montón de conciertos, e dixíame que actualmente os grupos tributos, moitos grupos tributo están petando que flipas, por exemplo, o grupo tributo a Pink Floyd, petadísimo, e dixía el, entre os grupos tributo e os grupos heavy míticos, tipo Metallica, CDC, Iron Maiden, non deixan crecer o que ven sendo o resto de grupos, porque unha persona que fai un festival prefere contratar a unha Metallica ou contratar a un grupo destes que apostar por un grupo pequeno. Non sei como vos vedes este... Porque sabes un pouco que vas... O sea, a xente vai escutar cousas que xa conoce, que xa ten masticadas, cando ves un grupo tributo de, que sei, de Metallica, de Nirvana, de Green Day, do que sea, sin ser eles mesmos, saben que vai ser un produto moi parecido, que eles xa teñen, que non teñen que igual poñer a orella de novo, sabes? Porque ti cando escuchas música nova tens que forzar un pouco a facelo a veces, non? Pa ver o rollo. Entonces, entendo que teñan ese éxito. Sí, dá un pouco de rabia a veces, non? Ves un grupo tributo que enche unha sala, non? E dices, joder, por aí grupazos por aí que se están matando por sacar algo distinto, non? Pero bueno, tamén é entendible, o que sei, se eles lles gusta tocar eses temas, e a xente lles gusta escuitalos, e son moi fan, sobre todo de grupos que xa non tocan, non? O mellor gustaría máis ver un tributo a Nirvana que un tributo a Metallica, por exemplo, non? Que se non vexo moito xeito. No vosso caso tedes pensado facer tributos? Pensaste delo en algún momento facer un grupo de tributos por... Home, sempre xente trama case unha cover, non? Pero é unha canción tradicional, é de todos. É de todo. No, pero sí que temos falado unha vez de igual un día meter algo. Nunca sale, tío, nunca acaba salindo en firme, pero sí que tanteamos varias veces. Faláramos algunha vez de mellor meter algo de Motorhead. Sí, algunha movida aí polo medio, unha carrada. Igual non o tema inteiro, pero si estás tocando un tema e para ligalo con outro, pues facer un riff moi mítico que a xente diga, hostia, e tal, sabes? Si, eso facía no Arritmia no seu día e funcionaba ben, por exemplo. Tocaban aí movidas de Rammstein e tal. Arritmia grupado tamén. Vamos a este último tema fuerte, falando de covers. Gustaríame saber a vosa opinión do último disco de Metallica, do Black Album. Ui, eu non escuitei. Non escuitaste? Eu sí. Ti escuitastes? Cal é a túa opinión en general? E despois, se queres, vamos a ir sobre todo unha canción en particular. Sí, J Balvin, non? Sí. Cada día máis duro. No, pero... A ver, eu entendo o concepto do disco, que é un remake do Black Album, non? De Metallica, que é dos discos máis famosos de Metallica, e con colaboracións, non? Con algunha moi polémica. Non só dos máis famosos de Metallica, sino que do mundo, posiblemente top 3 fácil de heavy. Pero ese, perdón, pero xa para empezar, é que claro, eu non escuitei, pero vino así por riba no Spotify, en plan, pero son como 4 ou 5 temas, na máis, ou así. Non sei como son todos. Eu creo que van todos. Sí, a mí soname que sí. O pase que se fixo famoso de J Balvin, o de Juanes, ten outro a Miley Cyrus. Miley Cyrus. Hannah Montana.
Pero sí, eu, bueno, escoitei sobre todo de J Balvin cando foi o boom, cando saliu, dixen, vamos a escoitar isto. Además, que é o tema de Whatever I May Wrong, sabes? É o tema que é o original, que estaba moi guapo, está moi guai ese tema, dura como 6 minutos ou 7, é un tema que dura 2, e tanto vendendo como unha versión, unha cover, non é unha cover do tema, o sea, o tema non é, para min, para o meu gusto, tío, atrevo a decir que non está mal, sabes? Musicalmente eu escuto. Freno o carro, aquí titular, isto xa o meto... Isto xa o meto. Mateo, guitarra voz, de Teima Di, que o tema de J Balvin, cover de Metallica, non está mal. A ver, eu, no que é, sabes, eu se escuito ese tema e eu fai, eu que sei, calquera peña en general, tal, non está mal, non é un mal tema, sí que é un pouco raro por momentos aí que parece un pejote cando empeza a parte de Metallica, é como se empastaran aí un pouco as prisas, parece un pouco. Pero en general o tema non está mal, eso sí, non é unha cover, sabes? Non é unha versión de Whatever I May Wrong, é un sample. Desde fora, casi parece como un homenaje a Metallica, pero feito polos propios Metallica, é unha cousa así un pouco... Además que a letra non ten nada que ver co original, é un rollo de J Balvin dicindo, mira que miembro tan grande, non sei que, tal. Si, son mellores. Vos como vedes isto? Porque pode ser unha porta ao resurgimento do heavy, xuntarse con outras músicas, e os heavies en general son conocidos por ser moi puristas, por non querer centrarse, e pode que esa sea unha das razóns polo que heavy non está pejando tanto. Non sei, como vedes vos este... Sí, só hai que ver os dislikes do vídeo. A comunidade heavy rancia sí que existe, que está aí, e que calquera movida que Metallica ou calquera outro gran grupo faja con calquera do mainstream actual, pois vai ser criticada solo por feito deste pecado, es como le has faltado al dios del metal, sabes? Es como, no. Pero eso. Tamén parece interesante, é como cando saliu aí atrás, xa hai un par de anos, os Ghostmain, que ao final fai trap metal tamén, Sí. Os puta madre. Os concertos son heavy. Flipas a hardcore de fuego, tío. E non ten por que estar mal. Sin embargo, pois como J Balvin viña de outros temas que non sei que, de discotequeo e non sei que choca con Metallica. Eu entendo que Metallica tamén fixo iso para polémica un pouco, non? J Balvin. E tamén, igual porque se estaban vendo un pouco fora de onda, que Metallica tamén están volvendo a festivales, agora, están tocando en festivales, que se sabía tempo que non o facían, van tocar o Hellfest e outros festis que antes só iban, eu que sei, eu creo que de todo nunca deixaron o mellor, pero bueno, o mellor iban a un, que era o toche como Rock and Ring ou algo así. E viron aí tamén igual algún nicho para aproveitar. Que lle saliu ben, pois non o sei, visitas teñen, e dislikes tamén, publicidade, xa. Sí, pero bueno, objetivamente non creo que sea unha catástrofe, sabes? Non existe ese dios do metal. Ni ningún outro. Hostia. Grupos potentes a nivel general que estén sacando música actualmente e que vos molen moitos. Cales destacaríades? A nivel mundo? Sí. Pois eu diría algún gallego, tipo, que sei, Broa está bastante de puta madre, Machinas, algún tema aí atrás. De feito, hai un disco moi interesante aí de un homenaxe a Rusia polos 25 anos de grupo, que tamén están aí un mogollón de grupos gallegos, Batosai, que vimos, Noada, os colegas. Noada. E despois tamén, por exemplo, así internacionales, pois mólame moito Bring Me The Horizon, por exemplo, Architects está guapo tamén. Estamos escutando estes días que xa non me acordo. Pero bueno, sí. nesa onda, non? A ver, eu, por exemplo, últimamente estou tendo unha deriva black metalera. Xa levo uns cuantos anos aí. Eu iniciei un poquinho porque eu cando fora ver eu non conocía nada do universo do Cruz nin tal, e cadrón un día cando estábamos aí na carreira e tal, que fóramos ver ali a casa do Sara, a Tenue. E para min eso fora algo rompedor, assim, que é isto, sabes? Entonces a partir de aí, pues empecé a rebuscar, vin que na Coruña había unha escena do Cruz da Hostia, que moitos grupos xa non están en activo siquera, e molou moito o rollo. Entonces actualmente hai un grupo que me mola moito, que son da zona de Valencia, que limita con Murcia, que se chaman Néboas, curiosamente, supoño que en valenciano se dirá así tamén, non o sei. Eu empecé a escutar porque pensaba que eran gallegos. Son portugueses ou algo así? No, son de... Valencianos, dixo. Non sei como chama o sitio, da Vega Baja del Seguro, ou do río ese que está aí entre Murcia e Valencia. Están sacando un cruz bastante guapo, que me mola, non sei, creo que siguen activo. E tamén últimamente estou escutando moitos grupos
que igual se pasaron a historia, pero que eu non conocía, non que sei, pois... Bueno, actualmente hai un grupo que son os franceses que se chaman Alcest, que lle estou dando unha caña que flipas, porque fan un rollo aí shoegaze, black metal, unha aura super guapa, tío. E mólame moito o rollo, é como mezcla os berros a veces con voces limpias, con melodías super místicas, está moi guai. E, sobre todo, últimamente estou escoitando ese pavo. Eu estou agora tamén, acordei agora, en plan, escoitando dos grupos que son, creo que son suecos ou por aí, que son Bola e Leprous, que fan así un rollo medio progresivo, é un metal bastante reconocible e tal, pero bueno, así progresivo, non? Como moi técnico, moi tal tamén, que se leva agora. Pero creo que está moi guapo tamén. Sí, sí. Bueno, pa ir terminando, proxectos e cousas que querades contar, xa se mencionou un pouco a canción esta que ides sacar, non sei se queredes comentar de que ides a tocar en algún lado ou como tedes isto? Ojalá, se alguén nos quere chamar, bodas, comunións, bautizos. Misas. Para poñervos en contacto con vos, Redes sociales. Instagram, Facebook, mail... si, vou a poñer abaixo, vou a poñer na descripción todo. Sí, sí, gestionamos ese rollo. Bueno, o único decir que cando saquemos este novo álbum, o sea, sí, ojalá, é un novo single, que probablemente o acompañemos dun crowdfunding, porque para financiarnos un pouco, porque o tema que non houve conciertos, non houve nada, estamos bastante pobres ahora mismo, eso, para poder volver ao estudio e gravar pues, un tirón igual 5 temas, así, e empezar a facer un disquiño, un EP, algo máis guai. Se non hai conciertos, non hai fonte de ingresos. Claro. Non sei. Xa, agora... O merchandising tamén así, que mandas por correo e movidas así, xa é un... Claro, que non hai forma de vendelo se non hai contos tampouco. Claro, entón... Entonces andamos así un pouco a velas vir, pero bueno, nunca muertos. La llama del metal de la costa de la muerte. Bueno, pues creo que vai a quedar aquí. Si queredes que la llama del metal siga viva, non só en vuestros corazones, sino tamén por fora, que nos alumbre a todos. Sí, vou a rezar 3 oracións ao dios do metal, Pois seguidos, chavales, como dixen, están as redes sociales deles na descripción do vídeo. E vámonos a seguir e a ver, tamén metede nos comentarios a ver de cal é o novo tema este que é tan famoso. Unha pista máis, podes dar unha pista? Unha pistiña, a ver. Vai de estar triste. Vale. Os domingos. De estar triste os domingos, de verdad? Sí. Vale. Pois aí queda entonces o tema. Moitas gracias por vir. A ti, meu, moitas. E aquí nos deixamos todo.